A Consellería do Mar mellorará a loita contra a contaminación mariña e o furtivismo coa incorporación de 8 drons, 4 aéreos e 4 submariños. O departamento que dirixe Rosa Quintana segue así a liña marcada nos últimos anos de ir renovando os medios dos que dispón para a realización destas tarefas. Os drons sirven tanto para localizar posibles manchas de contaminación mariña como para localizar posibles defectos das embarcacións nos portos, como para localizar, no caso de un naufragio, un problema de salvamento para zonas de difícil acceso e tamén para localizar aparellos que están utilizándose en zonas vedadas ou mal señalizados. E decir que con isto, queremos seguir apostando por manter o mellor servicio, un servicio punteiro, un servicio que dende a Administración pretendemos que os traballadores teñan os mellores medios posibles, para agradecerlle tamén o esforzo que fan todos os funcionarios que traballan día a día, tanto no mar como na terra, para loitar contra o furtivismo. Os drons estarán distribuídos nas bases que Gardacostas ten na Coruña e en Vigo e tamén nos servizos centrais de Santiago, así como na embarcación itinerante Paio Gómez Chariño. Nestes dous últimos casos son para os desplazamentos itinerantes por toda a costa. O novo equipamento supuxo un investimento total de preto dos 22.000 euros.